Buenos días, estamos con alumno IES Antonio Fraguas, Martiño Cocheda. Buenos días. Prosigamos con las preguntas. ¿Gustaría formar parte de una ONG? Sí, pienso que sí, porque gusta me ayudar a las personas. ¿Eres solidario? Sí, pienso que sí, porque, por ejemplo, alguna vez doy o banco de alimentos, no sé, por otras cosas. Vale. ¿Estudias en una escuela sin racismo? Sí. ¿Compras productos de comercio justo? Sí, compro algunos productos, como a veces o leite o chocolate. ¿Por qué? Porque parece me ven comprar productos de comercio justo, porque así sabes que la persona que os fabricó en circunstancias dignas. ¿Doaches alguna vez a un banco de alimentos? Alguna vez, no, en algún lado, en algún Nadal, doy algunos alimentos. Vale, muchas gracias por responder las preguntas. Gracias. Adiós. Hola, ela é Paula López, unha alumna privilexiada do IES Antón Fraguas. Hola. Vamos a comenzar as preguntas. Si vas por la calle e ves a tres persoas sin casa, que haces? Pois supoño que depende da situación. Se non sei, porque é que non sei que faría. Fixeches algunha acción solidaria? Sí, o ano pasado, cando iba en primeiro da ESO, pois no área central fixemos o troque merroque, que vendías cousas que fixeras ti, doabas, así, o sea, cambiaba, intercambiabas xoguetes. Se un día foras para algún sitio e unhas persoas estiveran pelexando, que farías? Pois o primeiro non me metería porque en primeiro lugar podíame dar a min e despois chamaría a policía, depende da gravidade do asunto. E se foran amigos teus? Pois sí que intervería. Cal é a túa mellor afición? Pois a patinaxe artística. Que queres ser de maior? Pois aínda non o teño moi claro, pero gustaríame ser xueza. Se algunha amiga túa estivese na rúa un día tirada, que farías? Pois iría a axudarlle, porque é a miña amiga, e non quedaría de brazos cruzados, axudaríalle, intentaría axudarlle o mellor posible. A levarías para a túa casa? Sí, depende do estadio que estivera. Pois aquí rematan as preguntas, chao. Hola, estamos aquí no Instituto Antonio Fraguas, cun alumno de primeiro A, Pablo Castro. Boas tardes. Ti reciclas? Sí. Parecete correcto? Sí. Por qué? Porque é importante cuidar o medio ambiente para as duras xeracións. Vale, moi ben. Sodes unha familia numerosa? Non. Tes algún compañeiro ou algún amigo de outra raza? Sí. Podes concretar un pouco máis? Bueno, digo de onde é? Sí, é africano. Vale. Gustaríache formar dunha asociación a favor do medio ambiente? Sí. Por qué? Porque é importante, como xa dixen, cuidar o medio ambiente. Vale. Ti estás nunha asociación ou algo aquí no instituto na mediación? Sí. Podes decir máis ou menos en que consiste? Bueno, en solucionar problemas. Cales son as túas afeccións?
Pois sou fútbol, sou fazer de deporte. Vale. Pois aquí chegou a esta entrevista con Pablo Castro. Bos días, aquí estamos con Martina Rodríguez, unha alumna de segundo A do IES Antonio Fraguas. Bos días, Martina. Bos días. Ben, fixaches algunha vez algún traballo sobre racismo? Non, a verdade é que non. Ata este ano que comecei no Obradoiro de Televisión, non. Separas na túa casa os papéis, plásticos, vidros? Non, a verdade é que non, porque na nosa rúa, en concreto, non hai contedores de reciclaxe. Tes algún amigo ou amiga con algunha discapacidade? Si, sí, teño un amigo con síndrome de Down que ven ao instituto IES Antón Fraguas. Crees que os teus compañeiros e compañeiras respetan o medio ambiente? Depende de cales, porque hai algúns que non moito, que tiran os plásticos ao chan, entón... A maioría respetan ou a minoría? Eu creo que a maioría non os respetan, porque os nenos, a xente da nosa idade non suele tirar as cousas ao chan. Para rematar, que tes pensado ser de maior? A min gustaríame ser profesora de literatura ou educación infantil, xa que me gusta moito a literatura, pareceme moi interesante, pero tamén difícil, xa, entón, tamén me gusta os nenos, por eso profesora de educación infantil. Pois gracias por contestarnos a esta pregunta e hasta outra. Gracias a ti. Bos días, hoxe estamos con Alison Aguilar, estudante de segundo da ESO, no IES Antonio Fraguas. Bos días, Alison. Bos días. Comezamos a entrevista. Ti estudas nunha escola sen racismo? Sí. Es amigo de algunha persoa de cor ou de etnia xitana? Sí. Por qué? Pois... Non sei, levome con todo sempre. Moi ben, sigamos. Faz ti algo para cuidar o medio ambiente? A veces non. Gustaríache formar parte dúa ONG? Ao mellor, non sei, dependendo. Moi ben, moitas grazas. Adeus. Boas tardes. Estamos no IES Antonio Fraguas cun alumno de primeiro C, Izaneira. Hola, boas tardes. Boas tardes. Ti crees que estás concienciado con medio ambiente? Sí, é algo que debemos cuidar porque é bo para nós. Ti gustaríache formar parte de After Eco ou Greenpeace? Sí, bueno, cando sea un pouco máis maior. Ti reciclas? Non. E por que non? Porque na miña rúa non hai contedores especiais, solamente o normal. Boas tardes, estamos aquí reunidos con Ibis Quero, unha aluna de primeiro da ESO do IES Antonio Fraguas. Hola, Ibis. Hola. Gustanche as galas solidarias dos programas da tele? Sí, me gustan mucho, porque son así super chulas. Parece che ben doar diñeiro e outras cosas aos máis necesitados? Sí, pareceme ben porque se non teñen diñeiro é por algo, teñen que telo. Consideraste solidaria? Sí. Por qué? Porque doño roupa, doño diñeiro, xoguetes, cosas así. Tes algún achegado que teña unha discapacidade? Sí. Como é o teu comportamento con esa persoa? Normal. É da túa familia ou...? Sí. É de mi familia. Ah. Levaste ben cos teus compañeiros? Sí, con algunos. Por que só con algúns? Porque algunhas veces temos algúns percances que non lle gustan a ninguén. Se ves a unha persoa de cor e lle están pegando, que farías? Ir ao xento del, decirlle que lles pasa, que é unha persoa normal, que se fai falta que alguén lle teña que dicir algo para que paren de pegarle. Vale, moitas gracias. E ata aquí chegamos. Adeus.